mi salud. Compráceme, congratúlame, presentamos este espectáculo Xira 2012 do Gran Circo do Son. Un aplauso. Cassandra, Pitonisa Cassandra. Encanta agradecerte, Yasmín Donaderas, Fakir Shakin, Bonoso forzudo Pirillán, non teñen corpo pero teñen unhas bolas e deitereitiñas na sabana as nosas fieras, cada unha hora Catrina como o furacán. Un aplauso. ¡Bravísimo! Sergei y Natasha, acuchillada. Es la mesa, pobrillos, a vida fixos así.